Esta mañá os alumnos do Valle Inclán achegáronse á lonxa de Portonovo para asistir ao programa educativo O Sabor das Aventuras está no mar. O proxecto, creado pola Consellería do Mar, naceu no 2010 destinado a fomentar o consumo de peixe entre os máis mozos e darlles a coñecer os oficios relacionados co mar. E nós o que pretendemos é precisamente eso, que conozcan a actividade dos nosos pescadores, que aprendan a diferenciar as distintas artes de pesca, que distingan os diferentes tipos de peixe e que logo saiban que cada un deses tipos de peixe lle vai a dar unha riqueza nutricional que vai a ser moi boa para a súa saúde. E tamén con todo este programa o que pretendemos é que aprendan a respetar o medio ambiente, axudando a todos a ter unhos mares máis limpios se queremos seguir tendo unha actividade de pesca ao futuro. A Consellería explicou que con este programa achégase o mar aos máis pequenos para que aprendan a valorar todo o que comporta, permitindo aos nenos e nenas aprender divirtíndose. Sí, a verdade é que sí, bueno, xa os vedes que para eles é toda unha novedade saber como se subasta o peixe nunha lonxa, como se pesca e despois xa tamén como se prepara e como se come. O alumnado do Valle Inclán mostrouse moi atento ás explicacións e actividades e demostran todo o aprendido. Estamos vendo como pescan os peixes dependendo que peixe dependendo da época, as subastas como se fan e como eran antes. Pues como os pescadores peixan os peixes, en que temporada. Fomos a ver como se subastaban naquela época os pescados. Claro que moita xente come moi pouco pescado á semana e hai que comer entre 3 e 4 racións. Máis de 51.000 nenos xa se achegaron a este programa que seguirá navegando polos centros educativos galegos.